Buenos días, son Ángel Facorro, profesor de Cociña e Gastronomía, aquí no CIP Paseo das Pontes. Esta familia ou este curso de Cociña e Gastronomía vai dedicada un poquinho aos alumnos que realmente terminaron a ESO ou aqueles que veñen ou proveñen da FP básica, aos cales pois, é unha salida ou que poden ter en un futuro aprendendo unha profesión que agora mesmo pois, ten moita salida. Durante os 2 anos do que dura o curso, dentro da cociña van a aprender as técnicas de preelaboración, técnicas culinarias, e no segundo curso ao que é a elaboración xa de produtos, e tamén teñen pois, na panadería e na pastelería unhas técnicas básicas de panadería, igual que a elaboración de postres de restaurante. Pois teóricamente o que se realiza en unha cociña profesional, desde a limpieza de calquer tipo de alimento, pescados, carnes, hortalizas, así como a elaboración posterior en tipo de calquer receta, tanto gallega, española ou internacional, así mismo como as distintas variedades que pode haber de tipo de dietas, multitud de elaboracións. Os alumnos teñen posibilidades agora mesmo de facer aquí, sobre todo na Coruña, xunto con calquera sitio de España e fora de España, cos Erasmus, pois en calquer establecimiento dos que temos convenio con eles. Aquí en Coruña, todos, podemos decir todos, tanto restaurantes, hoteles, calquer tipo de variedade de establecemento, temos convenio con eles. En este curso teñen o título de técnico en grado medio, que lles vai a dar a posibilidade en un futuro ben de seguir na cociña profesional, ben de poder optar a unha, vamos a decirlo así, mediante unha oposición a un tipo de restauración máis básica. Léase en colexios, léase en hospitales, léase en residencia da terceira idade. O título que obteñen é o título de grado medio en cociña e gastronomía. As saídas profesionales son desde seguir na cociña profesional en restaurantes ou hoteles, nos cales pois empezarán seguramente como de axudantes cociñeiros e según vayan tendo e demostrando a valía, pois irán ascendendo a jefes de cociña ou a que generalmente se dice cociñeiro chef. Así mismo pois, podrán ter outras salidas nas que podrán ser a administración pública, que pode ser mediante oposición en colexios, en hospitales ou en residencia da terceira idade. Pois agora mesmo penso que é unha salida que a día de hoxe para este tipo de alumnado que temos, xente nova que está empezando, pois que é algo maravilloso desde o punto de vista que aquí empezan no mes de setembro e aquel que queira no mes de decembro xa pode estar facendo prácticas e ganando un sueldo cada temporada de Navidades.